Cun percorrido total duns 100 km, a senda litoral Arousa Norte pretende converterse nunha nova proposta turística da zona. A través dela o que se persegue é unha dobre función. Por unha banda, unir aínda máis os 4 concellos que conforman Arousa Norte e por outra, atraer a máis visitantes á comarca. Para facelo, que mellor maneira que aproveitarse dos enclaves costeiros, das súas praias e tamén da súa situación privilexiada carón do mar. Poñer en valor todo o potencial paisaxístico que ten o Barbanza, un recurso máis para a xente que nos visita, que conten con información precisa de como poder chegar a todos estes lugares que nos damos tanto valor, pois atopándonos con todas as praias cantas temos, poder percorrer todas as vilas mariñeiras que están na nosa costa e, polo tanto, facilitar ese acceso a un público que nos pensamos que ten que ser variado, porque pode atraer a xente que lle gusta o senderismo, incluso aos que practican o ciclismo, e despois pois a familias, a turistas sin ningún tipo de especialización, pero que buscan coñecer en profundidade os lugares que visitan, non? Vai vinculada tamén un pouco a Traslatio, queremos relacionalo coa ruta Traslatio, que sabes que a lenda di que fixo o apóstolo no seu viaxe hacia Compostela e que, polo tanto, pois tamén a facemos dende terra, non? Aproveitouse ademais a ocasión para presentar tamén un concurso fotográfico que estará ligado con esta proposta. Nel poden participar todas aquelas persoas que queiran amosar a súa particular visión da senda litoral, con fotografías da propia ruta. O que pretendemos é que camiñe algunha parte da ruta, se quere camiñar a ruta completa, pois tamén, e que faga algunha fotografía do que ve pois, de algunhas paisaxes, mesmo da propia ruta ou de algún recurso turístico dos que se pode atopar e, bueno, deste grupo de fotos que se colgarán nas redes sociais e tamén en Instagram farás unha selección de 5 fotografías e despois haberá un xurado composto por un membro de cada concello, tamén un membro da mancomunidade que elixirá a foto pois que mellor represente o significado da senda. O concurso botará a andar o próximo 19 de marzo e rematará o 1 de abril. Durante este período, todas as persoas que o desexen poderán votar polas súas fotos preferidas. A fotografía gañadora e o nome do gañador farase público o día 9 de abril.